No marco incomparable que ofrece a Enseada de Broña, emerxe o estaleiro do Ciprián como novo centro cultural e turístico de Outes. A construción, que data de principios do século XX, foi rehabilitada conservando a súa esencia orixinal para converterse nun museo sobre a carpintería de Ribeira, actividade da que o municipio outense foi berce, e na que segue moi presente. E con eses vimbios que tiñamos, era lóxico que a administración, neste caso o Concello de Outes, pero, como ben dixo a directora xeral, en colaboración con outras instancias, co GALP, coa Xunta de Galicia, mesmo coa Unión Europea, porque boa parte dos fondos para realizar esta obra foron achegados pola Unión Europea, bueno, pois todas as administracións apostáramos por poñer en marcha proxectos como este que serviran para dar a coñecer e poñer en valor un activo, a carpintería de Ribeira, que é específico de Outes. Eu sempre digo que Outes ten cousas maravillosas. Temos unha paisaxe increíble, temos un patrimonio, igrexas, construcións increíbles, pero se hai algo que nos fai únicos en toda Galicia, é isto, a carpintería de Ribeira, porque Outes foi, como dixen antes, o berce da carpintería de Ribeira en toda Galicia. Ademais de recuperar todo este patrimonio cultural, as administracións traballan da man para seguir mantendo viva a construción naval en madeira como actividade económica puxante, xeradora de emprego e riqueza. Temos todo unha ferramenta a nosa disposición para manter este patrimonio, pero que temos que pensar que hai un patrimonio vivo, un patrimonio flotante e unha xente que sabe facer e que ten que estar aquí para seguir construindo barcos en madeira. A instalación componse de 5 salas con distintas exposicións que ofrecen ao visitante un percorrido pola historia da carpintería de Ribeira dende as súas orixes.